tiña que ser ao revés. A Xunta de Galicia debería de elaborar un plan, e cumplilo, onde cando menos se catalogue e cuantifique a biodiversidade fluvial, onde se desenvolve a estrategia de recuperación das propias especies que están ameazadas, onde se controlen as poboacións das especies invasoras, así como no río da súa competencia, como en todo son, exercer as funcións que xa contempla a propia legislación para o cumprimento dos caudais ecolóxicos nas presas hidroeléctricas, así como o funcionamento e mantemento do sistema de escadas para as especies migratorias. O sea, todo o contrario do que nós pensamos, vostedes recolleron nesta lei, reducir os caudais ecolóxicos dos ríos en caso de emerxencia. Temos que blindar o consumo á poboación e aos animais, sí, pero temos que protexer os caudais hidrolóxicos, porque senón vamos ter un problema. Ordenar, bueno, aquí xa non reducimos, aquí ordenamos o uso de augas regeneradas en usos industriais ou hidroeléctricos. As eléctricas non llevamos a reducir, só llevamos a mandar que ordenen. Nós seguimos pensando, esta lei é necesaria, é moi necesaria. Temos o problema que esta lei, aparte de chegar tarde, esta lei xa se anunciou no ano 2017, estamos a final do ano 2019, seguimos dicindo que non tivo toda a participación que debera de ter. Colexios profesionais, técnicos dos servicios autonómicos e municipais, movimentos sociais con interese no sector, en xeral cos usuarios. O prazo de período de reflexión para a redacción desta lei non se abriu en aqueles aspectos que foron necesarios para ser máis eficaces e máis económicos na xestión do recurso, non se deu esa participación. Estamos no país dos ríos, non só non temos auga, a auga que deberíamos de ter por mor do cambio climático. No país dos ríos, pois a propia Xunta tamén é cómplice do lamentable estado que presentan moitos destes ríos. Non temos máis que acercarnos á baixa línea para ver o estado do encorro das conchas. Dá noxo, dá rabia, dá impotencia mirar o lamentable panorama que alá podemos observar. Isto só ten dos culpables, a Confederación e a Xunta. Onte luns o Comité de Propaganda do Goberno galego xa se apresurou a redactarlle a nova a la Voz de Galicia. La gravedad de la tesitura del año 2017 sacou a luz a ausencia de medidas para enfrentarse a un episodio de escasez de auga, o que obrigou a crear unha lei que non só recollese como actuar en caso de sequía, senón que establecese medidas para mellorar a canalización e optimizar o suministro. Entre esta medida figura colocación de contadores homologados para a medición de consumo, temos que instalar os particulares, redacción dunha auditoría para cuantificar as perdas durante 2 anos, os concellos, aprobación dun plan para minimizar ditas perdas, os concellos, a realización de obras de mellora na rede para que a fuga de auga non superen o 20%, os concellos. Teñen os nosos concellos suficientes recursos técnicos e económicos para subsanar o que a auga de Galicia tampouco fixo nos últimos anos? E depois veñen os planes de emerxencia dos que falábamos antes. Van a ser obligatorios, como dicía vostede, para o concello de máis de 20.000 habitantes, para os de menos poderán botar man das diputacións provinciais. Dígolle, oxalá me equivoque, como pase como os planes de prevención de incendios forestais, vamos pasar anos e os concellos non van a ter capacidade para facer eses plans. Pero que eses plans, ao que se refire esta lei que hoxe debatemos aquí, xa como xa dixemos, era unha imposición que xa recollía a normativa de auga de Galicia e que ningún concello o ten feito. Que fixo a Xunta de Galicia ou que se adicou a auga de Galicia nestes últimos anos? Vostedes converteron o dereito á auga das persoas nun negocio e permitiron que empresas privadas cobren a día de hoxe por ese dereito, un dereito básico para a vida, que foi a aprobación da lei de augas fai uns anos. Hoxe podían emendar un poquinho esa situación na tramitación desta lei, pero non o fixeron. Temos que facer un uso responsable da auga, por suposto, pero a auga é un ben público, é un ben da natureza e, por tanto, non pode ser obxecto de negocio para ningún tipo de empresa. Ademais, a auga debe ser un ben gratuito para a vida das persoas, dos animais e da sociedade. Xa no seu tempo denunciamos que non se pode decidir por lei que sexa unha empresa
de dereito privado, como a Auga de Galicia, que pase a xestionar un recurso básico para a vida, como pode ser a auga. E cando falamos de privatizar, non é que se privatice un suministro, unha depuración ou un servicio, senón que se privatiza o propio elemento en sí, que é a auga. Iso é verdadeiramente grave. Claro, os dereitos de explotación, rede de suministro, temos que cobrar, claro que sí, de depuración a depuradoras, a sedaras, por suposto que sí. Pero o dereito de cobro sobre a utilización de agua, da choiva e do mar, iso é un dereito das persoas. O dereito á auga é un dereito básico da xente. E vostedes están a privatizar e a xogar hasta con este ben. Hoxe perdemos unha importante ocasión, e remato, presidente, para poder avanzar cara á remunicipalización deste servicio. No noso país, se deixa toda a xestión das augas a unha empresa, a Auga de Galicia, pública, pero que coa nova lei se converteu ao dereito privado, que supón unha aberración absoluta que vai contra os dereitos humanos, porque a auga, como dicíamos, é un dereito humano, así como establece a ONU, e vai contra o dereito fundamental á vida das persoas e dos animais privatizala. Pela miña parte, de momento, non é máis.